No. Bueno, estamos por días comenzamos o pleno. Roberto caso que non está, que está de viaxe, entón non asisto ao pleno. O punto único do orden do día é proposta da alcaldía para aprobar o proxecto de actuación denominado Sanxenxo e Ougrobe pelos turísticos e intelixentes e para aprobar o compromiso de consignación das sonoridades de 2019 a 2020. Na Comisión Correspondiente de Asuntos Generais se dictaminou o acordo coa seguinte parte dispositiva. Primeiro, aprobar o proxecto de actuación denominado Sanxenxo e Ougrobe polos turísticos intelixentes, incluído na convocatoria de axudas para o desenvolvemento do Plan Nacional de Territorios Intelixentes da Xenda Digital para España, destinos turísticos intelixentes. Segundo, aprobar o compromiso de consignación das anualidades dos orzamentos municipais de 2019 e 2020 seguintes. Anualidade de 2019, 50% 6 meses de asignatura de convenio, 207.345 euros. E anualidade de 2020, 50% os 18 meses de asignatura do convenio, 207.345 euros. Terceiro, aprobar o compromiso de transferencia dos importes citados no parágrafo anterior a Mancomunidade dos Anés nos prazos previstos, o 50% antes dos 6 meses de asignatura do convenio e outro 50% antes dos 18 meses de asignatura do convenio. Listo. Moi ben, moitas gracias, secretario. María. Bos días. Bueno, como acaba de anunciar o secretario, como xa se comentou na comisión informativa, trátase dun proxecto conxunto entre o municipio de Ougrobe e o municipio de Sanxenxo en base a unha convocatoria de axudas convocada por Segitur. O que se trata, como ben se comentou nesa comisión, fixose a través da Mancomunidade, porque Sanxenxo non chega a ter 20.000 habitantes e, por lo tanto, buscouse unha alternativa que era xuntarse con un concello, neste caso Ougrobe, un concello limítrofe, un concello amigo, para poder acceder a esta axuda. Este é un proxecto que ascende a actuación a 1.400.000, casi 1,5 millón de euros, dos cales son subvencionables o 60%, o 40% restante polo Concello de Sanxenxo e o Concello de Ougrobe. Como ben acaba de comentar o señor secretario, neste ano 2019, no ano que comeza agora, no ano 2019, se destinarán 207.345 euros para este proxecto, e conleva unha serie de actuacións que o que busca é mellorar a competitividade de Sanxenxo, mellorar a calidade de vida dos nosos residentes e, por suposto, tamén mellorar a experiencia turística dos nosos visitantes. Son unha serie de actuacións na playa de Silgar, a Smart Beach, que trátase de cada en canto a equipamento, parámetros ambientais, confort, accesibilidade, dotarse de wifi, tanto a propia playa como o entorno da mesma. Tamén se para unha xestión da seguridade. Isto incluye o suministro e a posta en marcha de todos os dispositivos necesarios para a implementación do sistema de vigilancia orientado ao control do tráfico. Trátase de contar con un equipo formado por cámaras que teñen un sistema de grabación, equipo de monitorización e software. Tamén se fará unha actuación de Smart Parking, que consiste en unha actuación de parking inteligente para aparcamento en lugares específicos. Poñerase como proxecto piloto a intermobilidade automóvil-bicicleta. Tamén se trata dunha red de infraestructuras de conectividade sensorizada e hotspot de wifi público, o tema da tarxeta turística, que tamén se comentou na comisión, e un sistema de xestión integral de turismo para dar un sentido consulta a todas as iniciativas propostas por Sanxenxo, Ougrobe e a propia Mancomunidade. Isto, en resumen, para explicar o que é o propio proxecto, que xa estamos todos prestos neste tema. Moitas gracias, señora Reza. Señor Rodríguez, nada. Coral, algo que dicir? Sí. Hola, buenos días a todas y a todos. Le agradezco a María Deza la explicación, pero bien la podría haber dado el señor Suso, que nunca dice nada. En segundo lugar, me felicito, nos felicitamos de que la mancomunidad sirva para algo más que para viajes. Como ha explicado la señora Deza, se pidió
dio esa subvención como paraguas a través de la Mancomunidad y quiero hacer referencia a unas declaraciones del señor Gonzalo Durán, que es presidente accidental de la Mancomunidad. Está aquí la señora Freire, y que a la entrada hay un tema sobre la violencia machista. Entonces, quiero recordar las desagradables declaraciones que hizo Gonzalo Durán, su compañero de partido, señora Freire, sobre la presidenta de la Diputación, Carmela Silva, llamándola chacha para todo. Y quiero que se recoja porque no estoy de acuerdo. Es también compañero suyo y me gustaría que se pronunciase la señora Freire. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, Gonzalo Zaba. Señor Otero. Sí, buenos días. Bueno, partiendo ao punto da orden do día, non vamos a cambiar o punto, independentemente de que consideramos que toda esta estrategia que se plasma na proposta, pois, bueno, creemos que vai a ter un reflexo experimental, realmente, o que hai é unha cuestión, máis de recopilar datos sobre certos parámetros relacionados co ámbito turístico e, por tanto, é unha ferramenta, pero, bueno, creo que está bastante longe. Enténdese que vai a ser o inicio simplemente de un mecanismo máis ou menos común con outros destinos turísticos e, en todo caso, terá unha eficacia probablemente moi a longo prazo ou directamente, mellor, as expectativas que se poden crear, igual non sacan. Bueno, iso verase sobre a marcha en función de como funcione, de que realmente despois todos esses datos se utilicen adecuadamente para adoptar medidas de mellora para a cuestión turística. E unha vez máis creo que, bueno, digamos que o podemos desculpar no momento dado por iso que acaba de decir, de tratarse dun proxecto experimental, porque senón deberíamos decir, ou podemos decir que, unha vez máis, parece que a estrategia turística vira ou xira alrededor do existente xa, é dicir, a cuestión experimental principalmente se centra no ámbito da Vila de Sanxenxo, hai outras cuestións que non están definidas ou concretadas que obedecen ou que se corresponden con outros lugares do Concello, pero en todo caso dunha forma moito máis, en fin, sin tanta concreción, non? Por lo tanto, creo que Sanxenxo o que precisa é abrir novas vías alternativas ao turismo sobre a playa e creo que contabilizar ou recopilar datos relacionados exclusivamente con un lugar concurrido, digamos, a zona principal turística de Sanxenxo, que é a Vila de Sanxenxo e a playa de Segar, pues, me parece redundar no mismo cálculo permanentemente. Por lo tanto, a nosa postura, independentemente de que vayamos a votar a favor desto, creemos que o que hai que aplicar son novas estrategias de ampliación de oferta, en todo caso, de perfeccionamento, e viendo un pouco por onde vai o futuro ou por onde pode ir o futuro do turismo en xeral, e concretamente Sanxenxo non debe estar ausente desa necesidade de renovarse no momento dado. De momento nada. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Sí, señor Sueiro. Sí, bueno, bons días. En contestación ás palabras de Coral, si non falo porque hai unha portavoz do goberno, e en segundo lugar comentar tamén un poquillo en cuanto aos viaxes da Mancomunidade, porque ainda que eu non son miembro directo da Mancomunidade, si traballo desde que levo aquí como concejal de turismo, como concelleiro de turismo, non só se fan viaxes, non moitísimo menos, todo o contrario, e se os viaxes se fan é porque son necesarios. E se está facendo un traballo precisamente en colaboración con outros concellos, e concellos, sí, e tamén vou repetir o que dixo María, concellos amigos, en moitos sentidos, en temas políticos así, de municipal concretamente non, pero estáse facendo un traballo de promoción de todos os aneses, por supuesto, nos desde aquí, do destino Sanxenxo, como non. E, bueno, en contestación ao que dice David, sí, é experimental, pero é por onde van os tiros, non? O sea, modernización, novas tecnologías, e isto é por onde se vai
os destinos modernos, como en outros sitios, como por exemplo na Isla do Hierro, que se leva traballando con Smart Cities, destes Smart Ciudades, desde fai moitísimo tempo, e con resultados bons. Por suposto experimental, veremos de traballar o mellor posible para que isto funcione aquí tamén e implementar e implantar aquí estas modalidades que nos axuden a controlar, pues, por exemplo, como na Isla do Hierro, mellor xestión de residuos, con contenedores, non sale a palabra. Bueno, inteligente, sí. Mellor control de parking, de tráfico, precisamente aplicando todas estas novas tecnologías. Eu creo que é un traballo que se leva feito xa desde, eu non quero recordar, Gonzalo, finales de 2016 habían vido a facer unha auditoría para ver se podía implantar aquí a normativa, digamos, de destino inteligente. Non sei se foran 4 ou 5 empleados de AENOR, fixeron a auditoría, dixeron que era moi complicado de implantala en todos os ámbitos onde sabían que era Benidorm, Sanxenxo, eran 4 destinos diferentes. Bueno, se retocou un poquinho a norma de destinos inteligentes e agora, bueno, despois deste traballo, entramos nesta subvención. Como subvención e como axuda que é, como unha subvención moi importante por parte do Ministerio, non hai que dicirlle que non. Eu creo que todo o que veña de fora, ainda que teñamos que poñernos alguna parte desta inversión, pois é importante e, bueno, pois así será o que haya que facer. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Sueiro. Alguma cousa máis? Quero dicir algo máis? Vamos á votación, entonces. Bueno, pues entonces procedemos a votación. Perdón? Entonces procedemos a votación do único punto do orden do día, que é a proposta da alcaldía para aprobar o proxecto de actuación denominado Sanxenxo e Grove polos turísticos inteligentes, e para aprobar o compromiso de consignación da sonoridade de 2019 e 2020. Votos a favor? Vai, con unanimidade. Moitas gracias, levantamos a sesión.